Los próximos 20, 21 y 22 de noviembre, Ourense acogerá las terceras xornadas y obradoiro práctico de bioingeniería en el ámbito fluvial, un encuentro organizado por el Concello y la Asociación Española de Ingeniería del Paisaje. Además de conferencias de destacados expertos, habrá dos jornadas prácticas en los cauces de los ríos del municipio. Basicamente o que se fai é recolectar material vegetal, que hai que facelo en fresco, nas 24 horas anteriores, dentro do propio río, se vai buscando a vegetación que existe, e depois se vai incorporando e se traen troncos de árbores, se fan zanxas, se fai un pouco de obra civil, pero non hai unha sola gota de hormigón. Durante la presentación de estas jornadas, el concejal de Medio Ambiente hizo un repaso a los vertidos que todavía se producen en los ríos del municipio. Se está ejecutando el saneamiento del Miño, en vías de suprimir los 20 puntos del vertido del Barbaña y algunos que quedan en el Lonia. O que nos queda neste momento son unhos vertidos aillados de vivendas, algunhas, sobre todo que teñen explotacións pequenas agropecuarias, bueno, cando me refiro a explotacións, sobre todo de cara de autoconsumo, galiñeiros, algúns pozos sépticos que vertían directamente ao río, e o que vamos a tratar, estamos estudando como podemos recoller con colectores, aunque non é fácil, pero os últimos verquidos que nos quedan no tramo do río Loña que corresponde, que compete ao Concello de Ourense, que é precisamente, pois no tramo que hai da Ponte Romana augas arriba.